Decía que non quero respostar a todas as cousas que dixo esta mañá, non teño capacidade. Eso do presidente máis antigalego, máis desleal, é que eso mo di todos os mércores, señora Pontón, eu digo sempre, que eso para que teña valor, para que me impacte un pouquiño, mo tiña que decir de vez en cando, non sempre. Entón, para vostede todo histórico, eu son o peor sempre, todo eso xa o dixo a Feijóo moitas veces, todo eso xa o dixo a Fraga, porque vostede tiña ocasión cando estaba a Fraga, e ora mo di a min, e probablemente yo dirá ao próximo presidente ou presidenta do Partido Popular. Alá vostede, eu non quero entrar nesa descalificación. Quero respostarlle unha cousa, eso sí. Mire, está miña nai na tribuna que sempre me decía, eu sempre contei moitas veces que meu pai decía que non me meter en política. E miña nai, que me conocía mellor que meu pai, me decía, como se vai meter, polo menos que faga algo máis. E resulta que fixen algo máis. E a diferencia é que cando vostede e eu deixemos a política, a ver quen a deixa antes, eu terei onde ir e vostede non. Esa é a enorme diferencia, señora Pontón. Por lo tanto, lle pido un pouco de respeto.